Comezamos agora a primeira sesión xa de pola tarde e temos a sorte, a honra de ter con nós a Bernadette, ou Bernie O'Rourke, que é profesora no Departamento de Linguas e Estudos Interculturais da Universidade de Heriot-Watt de Edimburgo. Bernie é especialista en sociolingüística e ocúpase fundamentalmente do multilingüismo e da diversidade lingüística, aspectos sobre os que ten publicados numerosos artigos e traballos en revistas nacionais e internacionais. Dirixiu varios proxectos de investigación sobre a revitalización lingüística das linguas minoritarias, sobre todo en Irlanda, Galicia e agora tamén en Escocia, centrándose últimamente bastante no papel dos neofalantes. De feito, colabora no proxecto Neofon coa Universidade Oberta de Cataluña, máis coa Universidade de Vigo, entre outras, e con elas dirixe unha rede europea sobre os neofalantes. E foron tamén os neofalantes obxecto da súa última investigación, na que analizou ou está analizando o papel que tiñan estes para o futuro do irlandés e do galego, que, curiosamente, semella que temos moitas similitudes en cuestión, sobre todo, de atitudes, segundo me comentou. Sobre atitudes, ten feito un libro publicado en 2011 onde analiza as atitudes cara as linguas minorizadas e hexemónicas no contexto europeo a través precisamente tamén das dúas linguas, do irlandés e do galego. Trátase de Irish and Galician in the European Context, Attitudes to Weak and Strong Minority Language. E con Bernie damos paso a este relatorio sobre as atitudes que se titula Atitudes da mocidade cara ao galego. Pues, bons días a todos. Quero empezar dando as gracias aos organizadores de esos encontros. Sobre todo, quero agradecer ao profesor Enrique Monteagudo por o convite aquí. É un gran honor para mí estar aquí estes días para escoitar as intervencións de outras persoas, outros expertos, e tamén para compartir as miñas propias experiencias sobre a lingua galega. Como irlandesa e falante tamén de outra lingua minorizada, o gaélico-irlandés, teño especial interés no galego desde unha perspectiva comparativa. E xa sei que hai bastantes diferenzas entre os dos casos, pero tamén hai similitudes en canto ás ideoloxías lingüísticas, a historia, a emigración e a música. Pois, nese relatorio vou falar do galego desde as miñas propias experiencias como investigadora desde fora e as perspectivas que teño da situación galega tras varios años de traballo de campo aquí en Galicia. Pois, como sabemos, o interés antropolóxico e sociolingüístico en linguas minorizadas europeas por parte de investigadores desde fora non é nada novo. A norteamericana Carol Trossett investigou o caso do galés. Catherine Woolard, por exemplo, interesouse no caso catalán. Alexandra Jaffe investigou o caso corso. E no caso gaélico escocés tenemos a famosa Nancy Dorian e tenemos a Jennifer Garland no caso irlandés, entre outros máis. E a perspectiva desos investigadores poden aportar nas súas análisis perspectivas diferentes ás perspectivas que pode ter un investigador autóctono. E a veces lles pueden faltar conhecimentos locais, pero outras veces un investigador que ven desde fora pode ter unha perspectiva quizás a veces menos apasionada e eso tamén pode ser algo positivo. O veo tamén como investigadora no caso irlandés, moitas veces cando temos unha perspectiva desde fora é positivo. De todos xeitos, a perspectiva é diferente e a diversidade de perspectivas supoño que sempre pode aportar novas formas de ver as cousas. En moitos destes casos dos investigadores que veñen de fora,
empecen a coñecer as linguas minorizadas a través da cultura e da lingua dominante. Por exemplo, Alexandre Jaffe empezou falando francés antes de empezar o seu traballo de campo na ilha de Córcega. Dorian falaba inglés e Catherine Wooler falaba castelán. Pois, no meu caso, pasou algo similar. O primeiro contacto con o galego foi a través do castelán e foi nos anos 90 na Coruña durante unha estancia de 2 anos na Universidade de Coruña de lectora de inglés. E cando cheguei a Coruña, pois non sabía falar galego, falaba castelán, pero pouco a pouco empecé a entender o galego, participaba en conversas bilingües castelán-galego sin problema e tamén podía leerlo. Pero todo isto foi sin formación formal. E despois fixen un curso de iniciación na Xunta e logo fixen outro curso de verán para estranxeiros na Universidade de Vigo. Pero tardei bastante máis tempo en dar o paso para converterme en falante do galego. E iso foi un pouco por non meter a pata, por non falar mal, e ademais levaba máis anos falando castelán e foi máis cómodo para mí falar en castelán. Ademais, já levaba moitísimos anos visitando Galicia e tiña moitos amigos e a lingua na que conocimos foi o castelán. Entón, foi ese cambio de cambiar de lingua foi un pouco difícil. Pero decidín, pois, dar o paso para falar máis galego e, a principio, non foi fácil, mesturaba e, bueno, supongo que sigo mesturando moito o galego co castelán, pero, e cando falo con xente, hai xente que contesta en galego, pero despois hai outra xente que cambia ao castelán. Supoño que non é por maldade, sino porque supoño que será por facilitarme a min. Me ven como alguén de fora e hai ese cambio mental de que falar con un estranxeiro significa cambiar o castelán. Pero aínda así é unha situación a veces un pouco frustrante, indo por riba que tento falar galego. Outras veces falo galego e hai unha reacción de sorpresa. Que ben que falas galego. E moitas veces vai acompañada coa pregunta e por qué? E por que queres falar galego? Entón, hai esa extrañez de por que alguén de fora quere aprender a lingua. E logo o comentario típico, pois ti falas mellor que nós. Pois as miñas experiencias e a miña trayectoria lingüística co galego axudoume tamén a entender un pouco as experiencias dese sector da población galega de menos de 40 anos que levaban os primeiros anos das súas vidas falando castelán, que aprenderon o galego na escola e en un momento dado das súas vidas, na adolescencia ou de adulto, toman conciencia lingüística e dan o paso para converterse en falantes do galego. Os resultados de varios estudios sociolingüísticos en Galicia nos últimos anos demostran claramente un cambio ideolóxico cara á lingua, sobre todo entre a población máis nova. E hoxe en día o discurso lexítimo sobre o galego é, por o xeral, bastante favorable á lingua. No obstante, ese posicionamento ideolóxico tamén, como en moitos outros contextos de minorización lingüística, como en Irlanda e en Escocia, non sempre se converte no uso da lingua, en un cambio de comportamento lingüístico. Entón, moitas veces centrámonos na sustitución lingüística e na búsqueda de explicaciones sobre a sustitución lingüística. E deixamos un pouco de lado os casos máis positivos e os casos onde sí que hai recuperación lingüística. Pois vou presentar 3 estudos de caso de individuos, Víctor, Begoña e Paula, que deron o paso para converterse en galegofalantes. E interesoume saber por que o fan, cales son as dificultades en dar o paso, cales son as súas actitudes,
cando fixeron o cambio e que é o que podemos aprender das súas historias. Entón, empezamos con Víctor. Víctor ten 37 anos e naceu na cidade de Vigo e leva toda a vida vivendo ali. Cando rematou o instituto con 17 anos, empezou a traballar nunha fábrica e leva desde entón traballando na mesma empresa. A familia do pai é de Vigo a cidade e a nai é de fora, é de Extremadura. En casa, os pais sempre falaban castelán e a lingua familiar foi sempre o castelán. Víctor aprendeu o galego na escola e comentaba que no colexio hubo unha atitude moi positiva cara ao galego, a cultura galega en general, e é algo que el interiorizou bastante. A partir dos 14 anos, empezou a coñecer persoas que empregaba o galego e que, segundo el, teñen unha ideoloxía un pouco nacionalista. Entón, como di el, aí empezo a tomar conciencia, xa non na cultura como algo simplemente unha festa popular, sino da cultura como unha forma de expresión. Pero Víctor quere afastarse dunha ideoloxía nacionalista. Para él, a transición ao galego está relacionada con a adolescencia, a rebelión, a toma de conciencia, non únicamente por cuestións sociolingüísticas, sino por cuestiones sociais en xeral. Con 17 anos, Víctor empeza a formar parte de varios movimentos sociais e, con o paso do tempo, o seu posicionamento coa lingua foi radicalizando máis. E, como el di, pois daquela podía darlle un valor ao galego, pero non estaba tan interiorizado. Facíalo porque había que facelo, porque entendías que para expresarse en público había que empregar o galego, pero non había unha determinación. Hoxe sí que hai, sobre todo cando estamos mirando, iso a pregunta que facías antes, cando hai un estado de emerxencia no social, pero no lingüístico tamén. Víctor defínese políticamente de esquerdas, dunha esquerda clásica, segundo el, aínda pensa, di el, en términos de emancipación. E os seus amigos, que tamén son neofalantes de galego, comparten esa mesma ideoloxía. Para Víctor, o galego non ten un valor económico. Para el, ten que ver con as relacións sociais, ten que ver con unha predisposición. Pola miña parte, hai unha predisposición natural. Sempre me chamou a atención, pois os que falaban galego e despois o feito de que con quen me relacionei con tempo, que se deu caso que son hoxe en día galego-falantes e, polo tanto, non hai ningún interese monetario, ni de prestixio, ni nada. Na casa, Víctor segue falando castelán, pero fora de casa, polo xeral, utiliza o galego. Cos seus compañeros de traballo, agora sempre fala galego. Prácticamente non ten trato agora cos amigos da escola e cos novos amigos que ten sempre fala galego. Segundo el, a transición ao galego foi bastante fácil e a reacción da xente foi bastante positiva, hagas casos contados. Sin embargo, no traballo ten a sensación de que o seu comportamento lingüístico está marcado de esquerdas e por ser urbanista. Di, se eres urbanita e empregas o galego nas entrevistas de traballo cando te fan, por exemplo, se entende un posicionamento político de esquerdas. E, de feito, cando fixo a súa primeira entrevista de traballo fai máis de 10 anos, a fixo en castelán, por non estar marcado e relacionado con unha ideoloxía particular. Agora ten un compromiso máis forte con a lingua e cos xefes sempre fala galego, aínda que eles lle falan castelán. Víctor non se considera como galego falante puro, porque na casa sigo falando castellano, di.
Ás veces, os compañeros de traballo que son do rural lles tienen dito falas galego da escola. E según eles falan un galego moi castelanizado, entón si empregas termos, non sei como dicilo, que denotan que non únicamente falas galego, sino que te interesa o léxico e ás veces te vacilan. Sabe tamén que o seu galego ten moita influencia do castelán e, como di el, está chea de erros. Pero está satisfeito coa súa forma de falar e tampouco intenta cambiarlo demasiado. Como di el, eu sei o galego que sei, vía estudios, vía lectura, vía influenzas, depois das amistades. Para Víctor, o léxico é moitísimo máis rico no mundo rural e no mundo do mar. Pero no mundo urbano, segundo el, tamén hai que facelo rico, hai que facelo propio. En ese sentido, para Víctor, a incorporación dos neofalantes pasa por ser a clave para manter o idioma vivo, sobre todo nas cidades. E segundo Víctor, todos falamos mal o galego e o castelán e non ten afán por coñecer ou aprender as normativas, sino emprega a lengua como unha parte de unha evolución persoal. Pois agora pasamos a outra persoa, Begoña, que ten un perfil un pouco diferente. Begoña é de Vigo tamén, ten 31 anos e, bueno, nace en Vigo pero paso bastante tempo fora. Paso unha temporada en Compostela para estudar a carreira de Dereito e logo estuvo traballando en Francia e tamén en Madrid e agora está traballando de abogada en Vigo. O seu pai é de Vigo, cidade, a nai é de Moaña. En casa de pequena a lingua familiar foi sempre o castelán. Os pais entre eles falaban sempre castelán, con os nenos falaban castelán. E o único contacto familiar coa lingua foi o avó materno. A escolarización de Begoña foi principalmente en castelán, hagas alguna materia en galego, e toda a formación universitaria a tuvo tamén en castelán. Pero a partir de 18 anos, Begoña deu o paso para falar máis galego. Segunda ela, foi cando fixo unha excursión coas amigas de toda a vida, todos castelán falantes, a Portugal. E desde ese momento decidiron de un momento para outro falar galego. E iso foi na etapa universitaria no primeiro ano. Ao principio dixo que fixeron moito mal ao galego, pero despois foron collendo soltura e perfeccionando. E agora di que xa ten a soltura suficiente para estar cómoda en galego. Mudar ao galego foi, segundo ela, por varios motivos identitarios. En primeiro lugar, pola presenza do galego na familia por parte do avó, pero tamén por conciencia da realidade sociolingüística que hai en Galicia. Digamos que hai que ponerlo en uso para que non se perda, ¿no? Porque realmente non está promovido. Depende un pouco da xente. E foi a partir de aí que diximos, bueno, este nos vai supor un esforzo, pero aínda así queremos facelo, porque todas estas razóns é algo que se está perdendo. Non se pode permitir que isto pase. Depende de nós, das xeracións novas. Segundo Begoña, a xente non se lanza se non ten unha intención, unha vontade previa de decir, vou falar galego. E hai que ter, segundo ela, tamén unha reivindicación. Iso fai que máis xente empece a aprender tanto a lingua galega como a cultura galega e todos os costumes distintos que hai no resto do Estado. Eso sí, o sea, despois hai desde un sector pois que ten outra perspectiva ideolóxica que pois como máis reivindicativo e que quere, digamos, afianzar a cultura distinta, a cultura, a lingua galega fronte á uniformización do sistema capitalista. Entón, Begoña ten unha posición un pouco anticapitalista e se ve como
o galego como símbolo local dentro de un mundo tal vez más globalizador. Begoña notou que ao principio eso de falar galego foi un pouco raro e como di ela, pois requiere contar a un pouco de esforzo ao principio, logo xa ven solo, porque é algo que está aí, está latente. Estúdialo no colexio, escútalo na radio, na televisión, pero dar o paso de falarlo, pois, requiere un pequeno esforzo, pero é darlo e xa eso vai solo. Begoña di que non sufriu ninguna reacción negativa de outra xente cando fixo a transición a galego. Hagas algún comentario como, mira, agora falas galego. Ademais, a transición lingüística tivo lugar en Santiago, onde, segundo ela, hai máis xente que fala galego e, por lo tanto, o seu novo comportamento lingüístico foi máis aceptado, quizás máis aceptado que si fora en Vigo. Dixo que sufriu máis cuestionamento por converterse en vegetariana que por converterse en galego falante. Pero non percibiu ninguna estigmatización e ten a impresión de que a lingua galega en xeral agora se está democratizando. Begoña non utiliza o galego en todos os ámbitos. O seu uso pode ser esporádico e va por temporadas. De feito, cando fiximos entrevista, díxome que estaba pasando por unha etapa na que falaba máis castelán co galego. Pero Begoña milita en varias asociacións relacionadas con movimentos ecolóxicas e movimentos sociais, e nestes ambientes sigue reivindicando o galego como lengua e nas reunións deses movimentos en xeral utiliza o galego. Agora traballa de autónoma e a lingua que utiliza é o galego, fai escritos sempre en galego, demandas en galego, pero sempre depende do cliente. Co seu mozo, que tamén é neofalante, sempre fala galego e no futuro el di que se ten nenos aspiran que os nenos, que os fillos falaran galego e, como di ela, que o falaran mellor que ela. Para Begoña, o galego ten un certo valor utilitario. Para ela é outra lingua máis. Di que é máis semellante ao portugués, que igual pode dar saída ao Portugal, a Brasil, e para ela todo idioma a maiores ten un valor. Ademais, no seu traballo sabe que falar galego é importante, porque recoñece que moitos dos seus clientes son neofalantes. Segundo Begoña, o seu galego é un galego normativo, pero tamén pensa que ten a peculiaridade que existe no morazo, congeada e seseo. Para ela, o mellor galego é do seu avó. E di ela, ten un galego espectacular, toda fonética perfecta, bueno, como a xente maior. Eles son os que falan o galego de verdade, e non o galego normativo que sale na tele. En realidade, Begoña non valora moito a súa propia forma de falar. Ela di, pois calquera galego falante se dou conta de que eu non fale galego toda a vida, porque non tes a mesma soltura. Hai moitas cousas que me equivocarei, entonces todavía sigo tendo fallos e eu me escoito. O sea, non é o mesmo que ser galego falante, que tes a estructura xa aí interiorizada na cabeza e que hai certas cousas que nunca te equivocarías. E eu sigo cometendo pequenos errores, cada vez menos porque levo xa moitos anos, pero sí que non é exactamente igual. E, bueno, por último, pasamos a Paula, que ten outro perfil un pouco distinto. Paula ten 36 anos, de Cangas, igual que os pais e os seus avós. E Paula ten estudos universitarios e agora é bancaria e traballa nunha pequena aldea cerca de Cangas.
En casa de pequena, os pais sempre falaban, ela di, unha mestura de castelán ou galego entre eles, pero con ela sempre falaban castelán. No colexio, o galego estaba moi presente, pero nos primeiros anos do colexio, pero logo no instituto pasou a ser unha materia soa. Cos amigos da infancia sempre falaba castelán e cos amigos da universidade tamén. Aos 26 anos, Paula empezou a cambiar as súas prácticas lingüísticas. Segundo ela, foi a raíz de empezar a sair con seu marido. A súa familia foi galego-falante, os amigos del foron galego-falantes e agora ela leva 10 anos utilizando máis galego. Segundo ela, non é por ideoloxía, fala galego porque sí, sin justificación. Ti podes falar galego porque queiras, ou eres nacionalista ou queres independencia de Galicia, ou non ten por que ser así. O sea, ti podes falar galego porque vives en Galicia, que non tes por que ter unha justificación para falar galego e xa está. Ti falas en galego, entón eres nacionalista? Non. O sea, falo en galego porque me dá a gana. Pero ela pensa que non ten unha ideoloxía, pero detrás de o que di hai un tipo de ideoloxía e unha forma de ver o mundo. Segundo ela, somos galegos sobre todo por eso, porque son conscientes da discriminación que hai do galego e que non, o sea, é unha pena que non somos conscientes do que temos, que deberíamos pararlo moitísimo máis. E segundo Paula, esa concienciación é necesaria para dar o paso ao galego e pensa que a maioría da xente que hoxe fala galego por decisión. O seu posicionamento político o define de esquerdas e ten conciencia a outros niveis, por exemplo, ecolóxica. Cando construíron a súa casa, por exemplo, ela e o seu marido tiveron moi en conta o entorno e o respecto ao medio ambiente e, como conta ela, pois quitamos todos os eucaliptos e agora estamos plantando árbores autóctonos. O carballo e o castañeiro, que máis, é que así, nada, o sea, que miramos o que é o deseño das casas rurales, casa do rural. O sea, tivimos en conta o tipo de construcción do rural galego. Entón, ten certo tipo de, unha forma de ver o mundo e outro tipo, ela di que non ten ninguén ideoloxía, pero ten un tipo de ideoloxía. Para Paula, a transición ao galego foi pouco a pouco, principalmente cos amigos e cos novos clientes na aldea onde traballaba, aínda que cos compañeros de traballo sigue falando castelán. Agora ten unha nena pequena de 2 anos e con ela sempre fala galego. Segundo Paula, é algo que chama a atención, cando é algo que non debería sorprender ninguén, según ela. Fálale en galego a nena. Foi unha decisión consciente e antes de que nacera teñen claro que querían falar en galego coa nena. Ademais, segundo ela, eso lle dá posibilidade de falar as dúas linguas ben, sin ningún esfuerzo. Para Paula, o galego non lle vai abrir moitas portas á nena, pero tampouco lle vai a pechar e non lle vai daño ninguén. De feito, penso que abre-lhe máis posibilidades a hora de estudiar outros idiomas. Agora, a nena está na gardería e empeza a meter máis castelán, o cal é bastante preocupante para Paula. Ademais, Paula se queixa de que a súa propia nai sempre insiste en falarlle castelán á nena. Curiosamente, como marido, Paula sigue falando castelán. Falamos castelán porque cando nos coñecemos falando en castelán.
Entón, aínda que eu lle insisto que falemos en galego, máis que nada por ser coherentes, porque a nena lle falamos en galego e porque ademais queremos falar en galego, pero enseguida acabo falando en castelán, porque di, non me sale, contigo non son capaz, o sea, cando te acostumbras a falarlle a unha persoa nun idioma, despois cambiar o idioma é difícil. Entón, como vemos, hai contextos no que Paula sempre fala galego, por exemplo, no traballo con os clientes, e en outros textos, con a nena, en outros textos, como di ela, depende como teña o día. En parte, Paula ten de referencia o galego da súa zona e en parte ten o galego que aprendeu na escola. Sabe que o seu galego ten moita influencia polo castelán, pero é algo que acepta e pensa que a única forma de mellorar o seu galego é falando. É que o galego normativo é complicado. Nos é como se faláramos un galego influído polo castelán, o sea, non é o que che decía antes do castrapo, pero está influído polo castelán. Ainda así, Paula considera que fala ben galego. Eu considero que falo ben galego, o sea, ao mellor hai palabras que estou mezclando, pero tamén, canto máis falas, mellor falas. Entón, depende, se eu levo un mes falando galego, cada vez falo mellor. Como ya sabemos, as acciones da política lingüística postas en marcha desde os anos 80 en Galicia tentaron conter un proceso de sustitución lingüística que foi avanzando desde hai varias décadas. Pero como en outros contextos de planificación lingüística, o cambio actitudinal foi un dos primeiros pasos nese proceso. En Galicia, nos últimos anos, hubo un cambio ideolóxico importante cara a lingua, sobre todo entre a poboación máis nova, entre a mocidade galega. Os tres casos que acabo de presentar demostran que un cambio da lingua require un cambio actitudinal, pero que as actitudes en sí non garantizan un maior uso da lingua e non garantizan que o cambio lingüístico ocurra ao mesmo tempo que o cambio actitudinal. O cambio lingüístico é máis lento e pode tardar anos en manifestarse. Moitas veces centrámonos moito na pérdida lingüística e sempre estamos buscando explicaciones para explicar este fenómeno. E deixamos, como dixen antes, un pouco de lado os casos onde hai recuperación lingüística, por exemplo, no caso de Víctor, Begoña e Paula, e intentei destacar ese fenómeno de recuperación lingüística aquí. Según as estadísticas en Galicia, o cambio lingüístico ao galego sigue sendo unha tendencia minoritaria, pero como en moitos outros contextos de minorización lingüística, os que fan o cambio e o que dan o paso teñen un papel moi importante no futuro desas linguas. Eu creo que entendendo mellor as súas prácticas lingüísticas, conhecendo mellor as súas motivaciones e tamén as dificultades que poden tener no proceso de cambio, pode ser de moita axuda para converter as actitudes favorables que existen cara ao galego no uso. Moitas gracias. Ben, moitísimas grazas. Ábrese agora unha quenda de case 15 minutos un pouco longos para o debate. Non sei se alguén ten algunha cuestión que queira que se lle aclare, ou un comentario, reflexión. A ver, Manolo. Xa veñen. Bueno, grazas por contarnos tres historias tan esclarecedoras, ¿no? Para entendernos
un pouco mellor o que a visión do neofalante, non? Da persoa esa que dá o paso para decidir un día, porque iso pasa de un día para outro, dicir, a partir de agora vou ser neofalante puro ou parcial, pero, bueno, en todo caso vou cambiar de actitude lingüística. Quixera que comentarses, porque creo que foi no segundo caso, creo que se chamaba Begoña, a segunda historia que contaches, esta rapaza aproveitou un cambio espacial, é dicir, é unha rapaza de Vigo e aproveita o momento da súa estadía en Compostela nun contorno onde ten un espazo que para ela é innovador, un espazo innovador no sentido de que podo me presentar non cunha historia detrás, senón que me podo presentar de outra maneira, non? Como quero representarme ante a nova sociedade. Non? Supoño que nos cambios de actitude para outras cousas, por exemplo, penso en, non sei, deixar de fumar ou cambios de actitude ou de hábitos tamén deben funcionar estes cambios de espazo de alguma maneira, non? Cambias de vida, cambias de casa, a partir de agora vou facer desta outra maneira, non? Non sei como ves ti isto. Sí, estou de acordo. De feito, hai un estudo importante que están facendo agora en Cataluña sobre o fenómeno que eles chaman mudas. Entón, son esos momentos na vida de un individuo onde fan o cambio e corresponde moitas veces co movimento de unha cidade a outro, do paso da adolescencia ao adulto, a formación de unha familia, coñecer unha parella, entrar no mundo laboral. Entón, son momentos claves na vida de un individuo e tamén va co cambio lingüístico. Tamén pode ser ao revés, por exemplo, para galego-falantes de toda a vida, tamén pode influir. Entón, o cambio do rural á cidade tamén pode provocar o cambio inversa, o cambio castelán. Pero son movimentos, eu creo que deberíamos, no caso galego, coñecer máis cales son esos momentos na vida de un individuo cando fan o cambio, porque como son momentos tan claves, eu creo que na política lingüística, na planificación lingüística, se pode facer máis, por exemplo, na formación de unha familia, que cando sei que en Irlanda teñen bastante feito sobre isto, hai moitísima documentación para familias, para parellas que queren educar aos nenos en irlandés, pero non saben como dar o paso, non saben como facelo. Entón, a planificación lingüística pode intervenir ali e dar consellos e dar propuestas de como facelo, porque non todo o mundo sabe como ter unha familia bilingüe, por exemplo. Teño eu agora unha pregunta ao fío do que preguntou Manuel e do que acabas de contestar. Eses momentos, ou esas mudas, non, en que se fan, tendes algo estudado, ademais parece que se repite nos diferentes contextos, polo que dis que xa en Cataluña ou en Irlanda. Tendes estudado ata que punto ti que traballas tamén, ademais, alrededor das actitudes, ata que punto están en relación certas actitudes que teñen que estar asentadas antes de que se dea esa circunstancia para dar o paso, ou que é o que ten máis peso, se realmente que haxe ese cambio na vida dunha persoa ou que teñan adquirido determinadas actitudes. Sí, pois en algunos dos casos que, por exemplo, o caso de Víctor e o caso da Paula, ten a escola primaria, o colexio, ten moita influencia. Profesores que teñen ali con actitudes moi positivas, siguen falando deses profesores e siguen teniendo esos profesores como modelos. Pero despois hai outros casos, por exemplo, no caso catalán, un estudo que ten feito Catherine Woolers, que fixo un estudo nos anos 80 sobre castelán falantes que, bueno,
en un barrio de Barcelona que eran adolescentes y que eran todos castelán falantes y no había manera de hacer o cambio ao catalán y as actitudes foron moi negativas. E ela volvió 20 anos despois e fixo entrevistas con as mesmas persoas e deuse conta de que moitas entre eles cambiaron de lingua, agora estaban falando catalán. E ela estaba moi sorprendida porque na infancia, na adolescencia, esos mesmos rapaces tiñan unha actitude moi negativa cara ao catalán. Pero despois esas persoas, pois algúnos entre eles estiveron vivendo no estranxeiro, estiveron vivendo en outras cosas, coñeceron, non sei, unha parella que falaba catalán. Entón, é posible cambiar a actitude a largo da vida. E sempre pensamos no uso en un momento dado da nosa vida, pero os usos van cambiando por as circunstancias. Entón, pode ser que ti non eres galego falante agora, pero pode ser en 10 anos, se as circunstancias cambian, podes converterte en galego falante. Podías falarnos que diferencia hai cuantitativa entre neofalantes irlandeses e neofalantes galegos, tendo en conta que o irlandés é unha lingua que está representada institucionalmente en Europa, na Comunidade Europea? Sí. Pois en Irlanda casi a maioría dos falantes son neofalantes, porque os falantes tradicionais agora hai moi poucos. Nas zonas do oeste de Irlanda, por exemplo, na zona Gaeltacht, en Connemara, este se está desaparecendo. E agora hai máis falantes do irlandés fora desas zonas que dentro. Entón, en Irlanda son casi todos neofalantes. E o feito de que o irlandés ten moito apoio institucional cambia algo, pero non cambia tanto. Sempre pensamos que o irlandés é o modelo perfecto porque é a lingua oficial do Estado, pero como en moitos casos a política lingüística é un pouco laissez-faire en Irlanda tamén. Sobre todo desde os anos 70 que empezou unha política lingüística un pouco de como, supoño que como un pouco como estou escutando aquí estes días, de que é un problema individual e non é un problema colectivo. Entón, se ti queres falar irlandés, pois moi ben, pero se non, pois non é un problema colectivo. Hai algunha outra cuestión ou pregunta? Desculpade que volva a intervir. Estamos aludindo, ou estás aludindo, creo que é algo común a todos, cando falamos de sociolingüística e de cambio de lingua, as razóns externas. Buscamos se unha persoa veu a Compostela ou fixo unha viaxe a Portugal ou, é dicir, feitos externos que expliquen algo, non? E a mellor explicación tamén está en razóns internas dentro da propia persoa. Hai persoas que están máis predispostas ao cambio e outras persoas que están predispostas polo seu conservadurismo vital a mantérense como foron sempre, a marxe de, non quero dicir conservadurismo no sentido ideolóxico, sino de forma de vida. Persoas que nunha estancia de un mes fora veñen adoptando unhas características de fala ou de forma de ser ou de forma de vestir ou que sexa mimetizada onde veñen, e outras persoas que botan toda a vida fora parece que nunca saíran de onde naceron, non? Está estudado isto ou coñeces algún tipo de estudo que xa vaya ao individuo, á persoa e que valore ti cambiaches, Víctor, cambiaches por todas estas circunstancias porque entraches a traballar na empresa,
pero tamén porque, de alguma maneira, nos teus xenes estás predisposto a cambiar, non? Sí, sí. Pois, eu estou conectado máis de socioloxía, de sociolingüística, pero sei que hai estudos feitos sobre a psicoloxía lingüística dentro, con os neofalantes non, pero en outros contextos sí. Pero estou de acordo que estaría interesante mirar ese aspecto individual de por qué hay una persona, cuáles son las circunstancias psicológicas de que una persona cambia y otra persona en las mismas circunstancias sociales que no cambian. Eso sí que sería interesante, sí. Alguna cousa máis? Non? Ben, pois entón agradecemos novamente a Berni a súa intervención. Pasamos á seguinte mesa xa, supoño que era para as 5:30, tiñan bastante interese en que fora axustado, cumprimos creo que o tempo.